Os 20 alumnos e alumnas do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés despiden hoxe a súa formación. Esta mañá tivo lugar o acto de clausura desta 14ª promoción dun dos referentes formativos da comarca. Eso é gracias aos nosos alumnos, aos nosos profesores, a colaboración entre administracións, a administración autonómica, os concellos, a comarca. Entre todos, pois, logrouse o que estamos hoxe aquí disfrutando, non? Un proxecto que é o noso proxecto estrela. A presidenta da Mancomunidade, ademais de salientar a cooperación entre as diferentes administracións, destacou a importancia do Obradoiro para un sector fundamental para a comarca como é o turismo. Vos, as persoas que estades aí ao fronte dos negocios de hostelería, que atendedes as persoas que nos visitan, sodes o baluarte, sodes os nosos máximos representantes, porque sodes as persoas que teñen contacto, non, eses turistas, e de vos van a falar como parte, non, do Salnés. Entonces é moi importante a vosa formación. Me consta, por edicións anteriores, que saídes moi ben formados e formadas deste Obradoiro. Unha formación que ten unha parte práctica moi ampla. Durante este curso, o alumnado desenvolveu diferentes prácticas aquí nas súas instalacións de Sanxenxo, pero tamén por toda a comarca, a través de show cookings ou colaboracións con diferentes eventos festivos e gastronómicos. Nós tamén queremos agradecer á Mancomunidade que este Obradoiro se realiza aquí no Concello, porque non só é a formación que reciben os alumnos, sino os actos de dinamización dos que forma parte o Concello, que facemos fora da propia formación, como pues todas as actividades que realizan que axudan a dinamizar as actividades culturais e turísticas. Unha aposta pola práctica que se traduce en datos moi positivos para o alumnado. Nestes momentos, o 50% deles xa teñen nas súas mans un contrato de traballo, coa expectativa de que a outra metade vai atopando un emprego nas vindeiras semanas. Seguramente, esa formación vos vai a impulsar no que é esa búsqueda de traballo no sector onde fan falta sempre profesionais, non? O Obradoiro apaga de momento os seus fogóns, pero por pouco tempo. A Xunta xa lle deu visto bo á 15ª edición. En breve anunciarase a convocatoria e os prazos de solicitude de praza e inicio da actividade.